Vostede que, a nivel personal, que lle parecería se vostede non pide un crédito, se vostede non é balista, e lle dice o banco que vostede ten que pagarlle a un señor de Barcelona un crédito que vostede nin avalou nin pideu, diría, estáme roubando. Pois iso é o que está facendo o Goberno de España a todos os galegos e galegas. Ese é o que está facendo o Goberno de España para todos os galegos e galegas, para que o señor Sánchez siga dormindo na Moncloa. Iso é o que está facendo. Que temos que pagar unha deuda que nós non a fixemos. E vostedes aválana. E vostedes acaban de firmar un pacto no día de onte. Temos aquí, teño os dous. Teño o que firmaron fai no ano 2020 e teño o que firmaron no día de onte. No día de onte vostedes non se acordaron de nada desto. Señorías, cando se firma un novo pacto hai que facer balance do anterior. E facer balance do anterior é moi fácil, porque o balance do anterior do 2020 é 0 euros invertidos, 0 proxectos, 0 kilómetros de obras, infraestructuras e 0 servicios. E 0 de todo. Polo cual, eu diría, isto non é un pacto, isto é unha estafa a Galicia, que foi o que fixo o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. Isto é unha estafa a Galicia. Ríanse vostedes. Polo cual hai que dicir alto e claro, vostedes venden a Galicia, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Vostedes firman un pacto da estafa. Da estafa, sí, no, de saldo, precisamente de saldo, pero de saldo pagado co bolsillo de todos os galegos. Esa é a responsabilidade que teñen vostedes. E vostedes, con esas decisións de pagar unha deuda a Cataluña, o que están facendo é roubando, hai que ter cuidado cas carteiras, roubando aos galegos. E hai que dicilo alto e claro, a decisión de que Galicia teña que pagar unha deuda por unha mala xestión de Cataluña, vostedes, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, o que están facendo é roubando a todos os galegos e todas as galegas que temos que pagar máis de 1.200 millóns de euros. Fíxense vostedes con 1.200 millóns de euros o que poderíamos facer, polo cual vostedes non están para dar leccións de nada. Pero os galegos non son parvos. Os galegos non son parvos. E saben como venden vostedes a cambio de nada, e saben como xestiona o Goberno de Galicia. E claro, créanme que estou fastidiado con este tema, porque eu son diputado do Parlamento de Galicia, pero eu teño que defender os galegos e as galegas e non vou estar de acordo nunca con ningún grupo, nin do Bloque, nin do Partido Socialista, que venda a Galicia e que venda aos galegos e as galegas. Moitas gracias, señor Balseiro.